O Concello de Sanxenxo anunciaba esta semana a reorganización no seu servizo local de emerxencias, unha decisión que se producía co obxectivo de abaratar custos e que espertou o malestar dos traballadores e sindicatos. O Concello de Sanxenxo é un exemplo do que non debe ser unha administración pública local, porque é un concello completamente desregularizado, non ten relación de postos de traballo, ten a máis do 70% da súa plantilla temporal en unha situación de fraude de lei, e iso é onde se move Telmo Martín como pez en el agua. O único que está facendo é que está intentando aforrar cartos a costa dos traballadores para pagar a súa mala xestión e para facer fronte a que todas aquelas sentencias en contra que ten o Concello de Sanxenxo e que ten que desembolsar unha cantidade importante de cartos. A decisión de reorganizar o servizo de emerxencias implicaría unha reducción nos horarios. O GES pasaría de cubrir as 24 horas do día a 16. A quenda de noite sería atendida polos bombeiros de Ribadumia, algo que multiplicaría por 4 os tempos de resposta. Non se poden comparar os tempos medios de resposta, que pasarían de ser de unha media de en torno a 4 minutos, que temos nós, o Servicio Local de Xestión de Emerxencias, aos 17 minutos de resposta dende o Parque de Ribadumia. Os traballadores denuncian ademais unha diferencia de trato entre os turistas e os veciños, xa que durante o verán o servizo nocturno manteríase. Dentro desas palabras que o señor Telmo Martín sempre fixo súas, mo piden os veciños. Pois queremos aproveitar esta oportunidade para dicirlle ao señor Telmo Martín que os veciños non lle piden que se cargue o servicio pola noite. A decisión do Concello non levaría aparellada unha reducción no cadro de persoal, pero dos 18 traballadores actuais, 12 seguirían coas mesmas funcións e os outros 6 serían reorganizados noutras tarefas municipais, o que traería importantes consecuencias no servizo de emerxencias. Pasaríamos a ter que elexir, pois, si temos que entrar solos, arriscando a nosa vida, entrar en solitaria a un incendio ou optar por directamente non socorrer as persoas afectadas que se atopan no interior das vivendas. Os traballadores aseguran que esta decisión foi unilateral, xa que non houbo diálogo cos representantes sindicais. Por iso piden ao alcalde de Sanxenxo que recapacite e que se sente a falar con eles. Ademais, os afectados solicitaron tamén unha reunión coa Xunta de Galicia e coa Deputación de Pontevedra.